Mira, eu creo que no tempo de Navidad sempre temos que volver ao esencial. O esencial da nosa fe e do que somos. E ese esencial é un neno que é Dios. Unha familia na que nace e nunha familia que somos nós. O esencial é darnos conta de que o pequeno é o importante e que o amor e a esperanza non son palabras baleiras, sino que son realidade. E iso é o que temos continuamente que volver a eso. É verdade que ás veces, pues quedámonos así na periferia, nos adornos, nas luces, nas festas, pero dices tú, realmente o Nadal é un diante dun neno. E ese neno manifesta todo o que é a grandeza de Dios e a grandeza do ser humano. Eso é o Nadal. Xa hai anos que non escribo ninguna carta, nin ao neno Dios, nin aos Reyes, aínda que, pues no fondo do meu corazón si sempre hai como un desexo. E o único que lle pido a ese Deus que nace, primeiro, que podamos sentir o seu amor e que ese amor nos acompañe, que ese amor nos traiga paz, que ese amor nos envolva na esperanza. Pídolle que ese amor nos axude a colaborar uns cos outros para que a naide lle falte pan, a naide lle falte traballo, a naide lle falte dignidade. E os Reyes, o que lle pido é pois que nos traigan ilusión e creatividade e, sobre todo, moito sentido común. Para que? Pois para que, poñendo os pés na terra, na realidade de cada día, podamos levar adiante ese regalo que nos trae o neno e que tamén os Reyes participan.